O edificio da antiga prisión provincial será finalmente transformado polo Concello de Ourense nun cárcere balneario de 5 estrelas, con todos os servizos e luxos pros residentes. Ofreceremos a clientes VIP de alto nivel adquisitivo cada vez máis presentes no mundo penitenciario unha alternativa habitacional aos cárceles convencionais, de instalacións básicas e convivencias sórdidas. Ademais, o cumplimento de penas neste glamtrullo permitirá á selecta clientela establecer novas relacións con persoas de semellantes tendenzas e seguir facendo interesantes negocios con vista ao futuro, explicou a Ourense Today o propio alcalde Jacomita. Por outra parte, engadiu, tamén temos que pensar no noso propio futuro, caso improbable de que algunha das inxustas denuncias que contra nós presentan os inútiles e envexosos puidese supoñer o ingreso en prisión deste rexedor ou de algún dos seus empregados, concluiu. A rehabilitación do histórico edificio construído a mediados do século XIX e declarado ben de interese cultural incluirá unha piscina termal no patio central, cabinas de masaxe e remates de alto nivel nas celas suites. Na parte que dá ao río Barbaña contará cun solarium protexido para estar á sombra. Ademais, contará cun casino e salas de coworking con todas as facilidades para a actividade mercantil dos residentes. Os ingresos de residentes na Niu Chirona rexeránse mediante un convenio de colaboración entre o Concello de Ourense e o Ministerio do Interior que recollerá as tarifas extras a satisfacer polos candidatos, que repercutirán positivamente na economía local. O edificio levaba 40 anos en uso e presenta unha situación de ruína arquitectónica polo abandono e o saqueo. Para este inmoble situado nas cercanías das Burgas, os sucesivos gobernos municipais planearon diversos usos. Todo, por suposto, quedou en nada. Hai agora 10 anos, distintos colectivos da cidade, agrupados no movemento Imos Entrar, concebiron a posibilidade de ocupar polas bravas o abandonado edificio, reivindicando a súa conversión nun centro cultural autoxestionado. Cousas de hippies, xa saben. A iniciativa decaeu basicamente por acojone ante a posibilidade de sancións pola ocupación tras a declaración de ben de interese cultural. Xa na actual etapa do desgoberno jacomista, as posibilidades incertas de destino da antiga prisión foron sede da UNED, edificio multiusos, oficinas municipais, museo con restaurante ou sede da Confederación Hidrográfica, Minusil, todas sucesivamente frustradas. Agora colle corpo o orixinal destino de cárcere balneario de 5 estrelas, un resort que será único en Europa e atraerá á cidade personaxes célebres polas súas actividades e con sobrados recursos económicos ben agochados. O fluxo de diñeiro, oportunidades de negocio e comisións será continuo, asegurou o alcalde, polo que a recente perda do posible financiamento europeo ou do 2% cultural do Estado son unha minucia. Esto va a ser unha mina, conclúe Ourense Today, porque a información non é unha broma. Ou si.